Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis a Galicia 2012. En Correo Televisión seguimos coñecendo as propostas das formacións que se presentan ás eleccións autonómicas do vindeiro día 21. Esta semana puidemos conversar con Pachi Vázquez e con Francisco Jorquera, candidatos do polo PSDG e o BNG á presidencia da Xunta, respectivamente. Hoxe recibimos a Alberto Núñez Feijó, candidato do PPDG á reelección. Señor Núñez Feijó, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Benvido un día máis. Grazas pola oportunidade, moitísimas grazas. Acompáñanos neste plató oito cidadáns, oito mulleres e homes que van ser hoxe os encargados de porlle voz ás preguntas dos cidadáns, as preguntas que se fai a xente na rúa, mulleres e homes de idades diversas, en situacións moi diversas e que imos ir coñecendo. Antes de empezar con esas preguntas, imos lembrar os momentos máis destacados na traxectoria política de Alberto Núñez Feijóo, momentos que se resumen no perfil elaborado pola compañeira del Correo Gallego, Natalia Rodríguez, que xa está preparada. Natalia, benvida, cando queiras. Gracias, Susana. Definido pola súa compañeira de partido, Ana Pastor, como un xoven Kennedy con aires de bello vitel, Alberto Núñez Feijóo aportou á política galega a modernidade da dereita europea. Nacido nos Peares hai 51 anos, a brillantez pola que destacou nos seus tempos de estudante e despois, ao inicio da súa traxectoria profesional ligada á administración, fixeron presaxiar para él un importante futuro na política. Da man de José Manuel Romay Becaría, formou parte primeiro dos gobernos de José María Aznar e de Manuel Fraga. Con Aznar, en Madrid, foi presidente do Ensalud e director xeral de Correos. Con Fraga, foi chamado no ano 2003 para ocupar a Consellería de Política Territorial, pero tan só un ano despois era xa vicepresidente da Xunta. No ano 2006 toma rendas do Partido Popular de Galiza, que daquela estaba na oposición, pero que el soubo recompoñer e levar de novo ao goberno. En tres anos, desarmou o bipartito cunha estudada campaña contra o despilfarro. Xa de novo na Xunta topouse coa peor das crisis que o convertiu no presidente galego co presuposto máis reducido. Pero Feijóo fixo da necesidade de virtude e enfocou todos os seus esforzos en loitar contra o déficit. A súa máxima agora é que en menos debe, máis autonomía ten para investir. Por eso nos promete que a próxima legislatura, a que comenzará despois do 21 de outubro, será para Galicia a legislatura do crecemento. Pois aí queda ese perfil. Está xa preparado para as preguntas dos cidadáns? Moitísimas gracias, claro que sí. Son implacables, xa lle aviso. Me parecen moi ben. Imos entón que a primeira delas pregunta un estudante, Arturo Reboiras Martínez, e alumno do terceiro curso de Ciencias Políticas na Universidade de Compostela. Está xa listo para preguntarlle ao señor Núñez Feijóo cando queira. Boa noite, señor presidente. Boa noite. Gustaríame comenzar falando de becas universitarias. Que ten pensado, que políticas ten pensado implementar con respecto a isto? Seguirán os recortes e a suba de taxas? Tamén me gustaría saber se apostaría por un modelo de becas como que se aplica en algúns países de Europa, onde os estudantes, ao rematar os seus estudios universitarios, teñen que devolver as axudas que os seus estados lle prestaron. Adiante, cando queira. Moi ben, pois, Arturo, o primeiro que fixemos nesta legislatura é chegar a un acordo coas universidades, establecer un plan de financiamento para o ano 2010-2015. Por tanto, dar un período de unha certa normalidade, sobre todo de previsión do que van a ter as universidades para poder chegar a fin de mes e a fin de ano, a fin de cada curso académico. Hai universidades en España que están nunha situación técnica de quebra, como consecuencia de que deben moito dinheiro, que teñen moitos créditos nos bancos e que non son capaces de facerlle fronte. Por lo tanto, intentamos dar unha mensaxe de estabilidade ás universidades galegas. En segundo lugar, adoptamos a decisión, como sabes, de non incrementar as taxas universitarias, de conxelar as taxas universitarias nos tres cursos académicos primeiros da legislatura. En este último curso, subimos o mínimo legal exixible, pero mantivemos a conxelación das taxas universitarias para os primeiros cursos das universidades. A maioría das comunidades autónomas incrementaron as taxas universitarias durante toda a legislatura. Hai comunidades autónomas que incrementaron as taxas entre un 13% e un 60%. En Galicia, durante estes 4 anos, 3 anos conxelación de taxas e un ano incremento mínimo da taxa e para os primeiros estudantes sin incremento. Por lo tanto, hoxe por hoxe podemos decir que Galicia é a comunidade autónoma xunto con Canarias donde menor se incrementaron as taxas universitarias. Política de becas. Este mes
Fai unhas semanas aprobamos un acordo ao Consello para poñer 900 becas máis para 900 universitarios, disminuindo as exixencias do programa de becas do Estado para garantir a matrícula gratuita das universidades. Por lo tanto, xunto coas becas ordinarias do Estado, a Xunta puxo pois casi 1000 becas máis para garantir a matrícula gratuita dos universitarios que están dentro do perfil de renta que se exixe para poder ter unha beca. Por lo tanto, o que podo decir é que as universidades galegas, a pesar das dificultades, que as hai, evidentemente, son universidades que teñen un horizonte despexado de financiamento, son universidades que están empezando a xestionar cada vez con máis eficiencia e estamos especializando os campus universitarios por aquí, en Santiago, o Campus Vida, en Vigo, o Campus do Mar, e buscando a especialización tamén na Coruña. Eso é o que fixemos durante esta legislatura e, por tanto, vamos a intentar na próxima legislatura pois manter esta tendencia. Quero dicir simplemente que na legislatura pasada de bonanza económica, nos tres primeiros anos da legislatura do bipartito, se incrementaron todos os anos as tasas universitarias. Nesta legislatura de crisis, os tres primeiros anos, incremento cero de todas as tasas universitarias, e no último ano, incremento cero para os primeiros que se matriculan por primeira vez na universidade, nas universidades galegas. Moitas gracias. Moitísimas grazas a Arturo. Toca agora preguntar a unha muller, Alexandra Soto Figueroa, ela é de Ecuador, leva xa 11 anos en Galicia, aquí en Santiago, está na actualidade en situación de desemprego. Adiante, cando queira, Alexandra. Buenas noches, señor Feigo. Mi pregunta es, ¿qué garantía tenemos los inmigrantes de forma irregular a los derechos de igualdad en la sanidad pública? Pues mire, lo que hemos hecho y lo que hemos decidido, dado que tenemos las cuentas públicas ordenadas y dado que no necesitamos el dinero que nos pueda prestar el gobierno central, como le está prestando a comunidades autónomas con más ricas que nosotros, pero que están en una situación mucho peor en lo que se refiere a cuentas públicas, me refiero a Cataluña, me refiero a Valencia, me refiero a Andalucía, a Castilla-La Mancha, a Murcia, a Canarias, que están pidiendo dinero al Estado para llegar a fin de mes, dado que nosotros no lo hemos hecho, mantenemos una cierta autonomía para tomar decisiones. Y la decisión que hemos tomado, que personas como usted, que llevan 11 años en Galicia, sigan teniendo usted la sanidad pública gratuita. Es decir, que usted puede ir a un centro de salud, que usted puede ir a un hospital y que tenga las mismas condiciones de gratuidad en la asistencia sanitaria. Lo que venimos exigiendo exclusivamente para evitar los efectos llamada de otras comunidades donde no se da esta prestación de forma gratuita, lo que venimos exigiendo es que lleven 180 días censadas en un municipio de los 315 municipios gallegos. Usted lleva 11 años y por lo tanto usted no tiene ningún problema para seguir manteniendo la sanidad gratuita. En consecuencia, no se preocupe usted, si tiene algún problema, el Servicio Gallego de Salud le tiene que atender y darle una acreditación para seguir yendo al médico con regularidad y en régimen de gratuidad. Muchas gracias. Moitas gracias a Alexandra. Chamamos agora a Fanny Daviña, ela é orientadora laboral, está tamén en situación de desemprego, como tanta xente, por desgraza, na actualidade. Adiante, Fanny, cando queira. Señor presidente, me gustaría saber en que plazo considera que pode volver a surdir o crédito para as pequenas e medianas empresas, para as familias, motor indispensable da nosa economía. Sin consumo, sí, todo se para, sabe máis ou menos se os estamos en condicións de chegar a ese momento. Sí, sin dúbida. Neste momento, xunto cos problemas que temos moitos, na economía española, o problema do crédito é un problema que é capital, efectivamente, sin que circule o crédito polas cañerías da economía, pois é como se nun corpo non circula o sangue. Por lo tanto, é fundamental para volver outra vez a empezar unha senda de crecemento económico. Como sabe, no ano 2008, cando ven unha crisis financeira, a principio, inicialmente, Estados Unidos, os grandes países do mundo, Estados Unidos, Alemania, Inglaterra, deciden inyectar dinero ao seu sistema financeiro porque prevén que vai haber unha disminución do valor dos activos dos bancos, es decir, das propiedades que soportaban o balance dos bancos. Lamentablemente en España no ano 2008 empezou a decirse que aquí non había ningún problema e que o sistema financiero español era un dos mellores sistemas financieros de Europa. Non se fixo nada hasta o ano 2010 e realmente non se inyectou dinheiro aos bancos hasta o ano 2011. Quere dicirse, polo tanto, que chegamos 3 anos con retraso o problema do crédito. Inyectar dinheiro aos bancos non é regalar o dinheiro aos bancos. Inyectar dinheiro aos bancos é concluir dúas cousas.
que a xente que tenga ali os seus depósitos, os seus aforros, os teña plenamente garantidos, cousa que é así, e en segundo lugar, que as empresas recuperen a posibilidad de pedir créditos para proxectos viables e pedir créditos para comprar mercadorías, e mentras non venden as mercadorías, un crédito puente que lle permita producir, que lle permita fabricar e posteriormente vender. Por lo tanto, ese é un dos problemas detectados da economía española. O plantexamento é: se conseguiron ata 100.000 millóns de euros de unha liña de axuda do Banco Central Europeo ás entidades financieras españolas. Neste momento, no mes de outubro, no mes de novembro, no mes de decembro, ten que quedar pechada a capitalización do banco, é dicir, a inyección de diñeiro para que os bancos volvan a prestar diñeiro. Por tanto, eu espero que ao longo do primer semestre do ano 2013 empece, en principio lentamente, para despois recuperar unha velocidade normal, a que os bancos, os proxectos económicos e os proxectos empresariais e as necesidades de tesourería dunha empresa podan acudir e a podan financiar con normalidade. Por lo tanto, creo que estamos en mellores condicións hoxe do que estábamos fai un ano e, dende logo, moito en mellores condicións do que estábamos fai dous anos. Moitas grazas, Fanny. Tocalle agora preguntar a Ezequiel Álvarez, membro da Asociación de Investigadores Parga Pondal. Adiante. Buenas noches, señor Feijó. Buenas noches. Antes de nada, debo decirle que los investigadores estamos tremendamente descontentos con la gestión de política en investigación que se ha hecho durante su legislatura. Por diversos motivos, ¿no? Pero la inversión en investigación ha retrocedido durante su legislatura. La apuesta por los recursos humanos en investigación, es decir, los investigadores, consideramos que es ridícula y que, por lo tanto, los edificios de investigación y se quedan vacíos poco a poco, las universidades se paralizan y, además, aquellos programas de contratos temporales para investigadores que existían durante su legislatura los están extinguiendo, dejando que mueran, ¿no? Lo que hace que al acabar esos contratos temporales, los investigadores no tengan salida y probablemente se tengan que marchar. Es decir, y para que se entienda claramente, ¿no? Después de haber invertido 500.000 de euros, ¿no?, en formar un investigador, cada investigador cuesta en torno a 500.000 de euros formarlo, llegamos a la situación de que con 40 años, en el mejor momento de su carrera productiva, tiene que irse a otro sitio para producir para nuestros vecinos, para Alemania, para países nórdicos. Nuestra pregunta a esto es muy concreta. Y pedimos concreción y simpleza en la respuesta. ¿Qué mecanismo, si es que llega de nuevo al gobierno, va a implementar para evitar que ocurra esta fuga de talento y que estas personas tengan que emigrar? Pues mire, en primer lugar, comprendo lo que me dice, pero estoy convencido que usted me va a comprender a mí también. Esta legislatura hemos invertido más que la legislatura anterior en investigación. Es verdad que es una investigación aplicada y es verdad que es una investigación unida a los sectores empresariales. Es decir, lo que hemos hecho es, en base a las necesidades objetivas que nos plantean las empresas que están innovando, financiar esa investigación. Por tanto, lo que hemos intentado unir es las empresas con las universidades. Y no que se investigue lo que la universidad considera oportuno que ha de investigarse, sino que se investigue lo que las empresas que están haciendo innovación en Galicia demandan. Por lo tanto, en esta legislatura hemos puesto 300.000.000 de euros a disposición de la innovación, 100.000.000 en sanidad y 200.000.000 en proyectos a cofinanciar entre las empresas y la Xunta de Galicia. Por lo tanto, seguro que si usted habla con sus compañeros que trabajan en empresas que se dedican a la innovación, no tienen esa misma percepción. Ahora bien, si usted habla con compañeros como usted que se dedican a la investigación en el ámbito de la universidad, es la universidad la que tiene que decidir si esos investigadores, una vez que finalizan sus etapas de investigación, se quedan o no se quedan en la universidad. Y entendemos que no es la Xunta la que tiene que financiar las plantillas de las universidades, sino que han de ser las universidades las que han de decidir si quieren nombrar 10, 15, 20 o 30 catedráticos nuevos o, por el contrario, quieren quedarse con investigadores en su ámbito universitario. Y el problema, en consecuencia, es un problema que yo tomo nota, pero que le estoy explicando cuál es el funcionamiento de la investigación, que es una investigación aplicada, unir el mundo universitario con el mundo de la empresa. Si la empresa demanda investigación
En ese mundo universitario, nosotros priorizamos su inversión. Si no hay tejido productivo que demanda esa investigación, pues esa investigación no es prioritaria, dado que los recursos que tenemos no son los de la anterior legislatura. Y permítame simplemente una reflexión. Mire, en la anterior legislatura nos encontramos con 2.000 millones de euros sin pagar. Y tenemos que pagarlos. Probablemente en la anterior legislatura todas las cosas que se hacían en investigación simplemente se dejaron a deber. Y claro, no es lo mismo entrar en un gobierno que al menos no debe nada que entrar en un gobierno que debe 2.000 millones de euros. En los últimos 2 años hemos tenido que pagar de esa deuda 600 millones de euros. Dicho de otra forma, el Estado, la Administración General del Estado, ya no nos ha remitido esos 600 millones. Ya lo han cobrado, se lo han quedado. Imagínese usted qué podríamos hacer con 600 millones de euros, ya no más, sino igual que tenía el gobierno anterior. Y ese es uno de los problemas que comprendo que a usted no le satisfaga la respuesta, pero ese es uno de los problemas que yo me encontré y que sigo teniendo, porque Galicia ha pagado 600, aún debe 1.400. hasta completar los 2.000. No me satisface la respuesta porque no me ha respondido a la pregunta. Se ha adelantado a mi segunda pregunta sin aclararme cuál va a ser el mecanismo para recuperar esa inversión que Galicia ha hecho, que hemos hecho todos, de 500.000 de euros por persona e investigador, más el trabajo de esa persona durante los 40 años de su vida. Pues mire, yo le vuelvo a reiterar. Brevemente, para seguir. Los Parque Apondal, como sabe usted, son un programa que tiene una relación directa con las universidades. Probablemente... No solo, pero fundamentalmente. Tendremos que ponernos de acuerdo con las universidades a ver cuáles son sus prioridades. Porque usted no tiene una relación directa con la Xunta de Galicia. Usted tiene una relación con la universidad en la que está investigando. Tendremos que ponernos de acuerdo con las universidades para ver exactamente cómo priorizamos la investigación y qué líneas de investigación queremos seguir. Y es muy importante una cosa. Tenemos que conectar esa investigación con una demanda real de la sociedad. Y en ese puzzle es en el que nos tenemos que mover. Pero fíjese, yo le he dado el dato, 300 millones de euros en innovación aplicada es mucho dinero. Y también le he dado un dato que probablemente, pues a usted como gallego le preocupa, pero como investigador lógicamente le preocupa menos. Es que debemos 2.000 millones de euros. Es que yo también puedo contratar 300 Parque Apondal en este año, que cambie el gobierno y que el gobierno que venga, que no sabe cómo lo va a pagar, porque no tiene financiación adecuada. Pero en todo caso, yo lo que sí le puedo asegurar es que el tema del Parque Apondal, hemos llevado acuerdos al Consejo, hemos financiado Parque Apondal, probablemente no todos, sí me gustaría en todo caso conocer los casos en los que podamos estar fallando para ver si lo podemos subsanar. Pero también le propongo que nos tenemos que poner de acuerdo con las universidades. Y alguna cosa es lo que se dice en la universidad y otra cosa después lo que se traslada a la Xunta. Y hay veces que las universidades, dentro de sus prioridades, no están algunas cosas. Pero en fin, no le oculto a usted que el tema de Parque Apondal sí me preocupa, porque he escuchado bastantes quejas al respecto, y no le oculto a usted que no tengo ningún inconveniente, al contrario, en ver exactamente de qué estamos hablando. Pero le aseguro que no me gustaría hacer demagogia con este tema. Lo que sí le aseguro es que usted y yo, como gallegos, debemos una cuota parte de los 2.000 millones de euros que en el año 2008 y en el año 2009 se gastaron y se dejaron a deber. Muchísimas gracias, Ezequiel. Temos que seguir porque temos pouquiño tempo e hai máis preguntas que facer. Chamamos agora a Ramiro Trillo, exdirector de Oficina Bancaria. Na actualidade, disfruta dunha merecida xubilación. Cando queira, Ramiro. Boas tardes, señor Feijo. No suposto que usted non atuvera a maioría necesaria para gobernar. Lideraría usted a oposición ou pasaría a goberno de Rajoy en caso que este chamara? Ramiro, esa proposta non a contemplo porque o meu objetivo é gañar as eleccións e que haxe un goberno estable en Galicia. Eu me presento porque creo no meu país e porque despois de traballar moitos anos en Galicia, pois desde os 23 anos, salvo paréntesis de 7 anos que estuve en Madrid, donde me formei, me veu ben esa formación e esa experiencia profesional e política, pois volvín a Galicia para quedarme, non para volver a marcharme. Por lo tanto, ese é o meu compromiso é Galicia, e vou a seguir traballando en Galicia, e eu espero de sexo ter o visto bo dos galegos para seguir traballando. Ahora ben, son os galegos o 21 de octubre os que van a decidir. Me presento
cunha coalición moi forte, que son os votos que salgan das urnas, e me presento contra a crise económica, non me presento contra ninguén. Con esos plantexamentos vamos a ver se somos capaces, en plena crise económica, de proseguir a un camiño que creo que vai pola boa dirección. Volver outra vez con políticas que nos trouxeron a crise económica non creo que os galegos lles interese. Os galegos o que lles interesa é mudar esas políticas e iniciar unha senda de crecemento. Por lo tanto, non teño previsto irme de Galicia, o único polo que traballo é para volver a obter a confianza maioritaria dos galegos. Muchas gracias a Ramiro. Tócalle preguntar a Irene Torrado, ela é licenciada en Xeografía. Dende aí 5 anos reside en República Dominicana, onde coordina un programa de voluntariado de Nacións Unidas. Adiante, Irene. Boas tardes. Boas tardes. A miña pregunta vai un pouco no que estaba dicindo agora, de que vostedes traballou en Galicia, marchou uns anos a Madrid e voltou para traballar por Galicia. En primeiro, que é o que sente cando abre o periódico e ve que cada día salen miles de xóvenes fora do territorio galego para poder buscar un futuro mellor, e que esperanza nos dá dentro da política laboral para os que queremos voltar nos próximos anos? Bueno, é certo que o principal problema de Galicia, sin dúbida, é o paro. Estamos falando de 260.000 personas en paro. Ese é o primer problema de Galicia. É verdad que é moi difícil atopar un emprego nun país que ten o 26% de paro. É moi difícil atopar un emprego nunha España que dobla a porcentaxe de paro de todos os países da Unión Europea. E é moi difícil nunha parte de España que é Galicia non verse afectada pola falta de consumo e, consecuencia, por unha recesión económica na que está o conxunto da nación española. Neste momento non me conformo con ter menos paro que no resto de España. Non me conformo con ter 4 puntos de paro menos que o resto de España. Non me conformo con que aquí teñamos un 21% e en Andalucía superen o 32%, en Extremadura, en Castela Mancha, un porcentaxe superior ao 30%, en Canarias. Non me conformo con iso. Tampouco me conformo co feito de ter 8 puntos por debaixo da media no paro xuvenil. O certo é que temos un paro xuvenil altísimo. É certo que outras comunidades teñen pois 8 puntos máis, sí, pero a mí me preocupa o noso, Galicia. Que temos que facer, na miña opinión? Na miña opinión, temos que seguir por o sendero de parar a destrución de emprego. En segundo lugar, recuperar musculatura industrial. Sector naval, sector da automación, sector textil. Axudar as exportacións ao sector da pedra e ao sector da pizarra, porque en España non se está construindo e, por tanto, non hai demanda de materiais. Traballar no sector da pesca, donde hai capturas, donde neste momento os bancos de especies marinas están ben, se fixo unha política ordenada de recursos marinos, e, polo tanto, hai peixe no mar. Por suposto, traballa no sector lácteo, donde, por fin, agora vai haber un contrato asinado entre o industrial e o gandeiro. Hai 60.000 personas que traballan no sector lácteo, e, polo tanto, parar a destrución de emprego. En segundo lugar, insistir en que, mentre España non recupera a súa economía, temos que internacionalizar a nosa economía. O certo é que hai un movimento interesantísimo de empresas galegas. No ano 2011, estamos con un incremento das exportacións sobre as importacións, é dicir, o que vendemos sobre o que compramos, temos un balance positivo o que vendemos de 3.000 millóns de euros. Quero dicirlle que hai expectativas, máis que expectativas, feitos, que acreditan, por exemplo, no sector da automoción, 40.000 empregos, pois pese a Citroën acaba de decidir facer 3 novos vehículos, modelos de vehículos en Vigo, que son modelos novos que vamos a exportar, e volveremos outra vez a construir 400.000 vehículos o ano. No ano 11-12 estuvemos por debaixo dos 300.000. Vamos a subir a 400.000. No sector naval hai expectativas, e hai xa algúns buques con máis de 300 millóns de dólares, tanto en Navantia como nun astelero da Ría de Vigo, Barreras. Temos unha expectativa coas empresas petroleiras, non só con PEME, senón tamén con algúnha outra empresa petroleira de Brasil. Vamos, polo tanto, a insistir en parar a destrución de emprego e a buscar fórmulas para recuperar os postos de saída. Internacionalización das nosas empresas, innovación nas nosas empresas e competitividade. E, por último, apostar pola formación profesional.
Creamos máis de 23.000 plazas de formación profesional nesta legislatura. Eso significa nada máis e nada menos con un incremento de 30% da capacidade de formación profesional. E hai un dato moi positivo, é que de cada 10 personas que salen en FP, 9 atopan traballo. Por tanto, o problema que temos é un problema probablemente de que temos unha pirámide invertida. En Alemania, de cada 100 estudiantes, 80 van a FP e 20 as universidades. En España, de cada 100 estudiantes, 80 van ás universidades e 20 van á formación profesional. Por tanto, temos un desaxuste na necesidade de man de obra. Eso é o que lle podo decir, e iso é o que estamos a traballar. Si estuviéramos en vez de en España, estuviéramos en Alemania, probablemente a esta comunidade autónoma, si fora un Länder alemán, estaríamos nunha situación totalmente distinta, ¿no? Pero bueno, o feito é que, a pesar das dúbidas e do escepticismo normal, Irene, o que te podo asegurar é que cando sales de Galicia a situación é bastante máis complicada, sendo a situación galega de unha enorme dificultad neste momento, sobre todo para a xente xove. Moitas grazas, Irene. Pregunta agora José Oreiro, empresario do sector do turismo, cando queira que a súa pregunta. Boas tardes, Feijó. Boas tardes, Oreiro. Eu a miña primeira pregunta é en nome do sector, en nome de AGAVI, Asociación das Xencias de Viaxes de Galicia, da cual a asociación somos 157 puntos de venta. Cando todo o sector está totalmente de acordo en que os tres aeroportos de Galicia non son rendibles, que realmente non conduce a nada o que se está a facer, cando vemos que Porto está a medrar continuamente, como usted é un home de cifras, gustan as cifras, a mí tamén, no 2004, creo recordar, nos aeroportos galegos tiñamos 110.000 pasaxeiros máis que Porto, que Sa Carneiro, non? No 2011, Sa Carneiro ten 1,5 millóns de pasaxeiros máis que nós. E agora mesmo, en setembro, o señor Feijó, en setembro, eles van polos 4 millóns e algo de pasaxeiros e nós estamos nos 2 millóns e medio. Pero non só eso, é que usted coñece ben o tema, porque ademais a miña pregunta, pois estou falando con unha persona que sabe e coñece, porque fai pouco tempo, hasta fai uns días, usted era o máximo responsable do turismo aquí, na nosa comunidade. Agora mesmo estamos promocionando indirectamente o Porto. Agora mesmo, usted sabe, como a min, como decía antes, que a maioría dos grupos a nivel internacional están entrando polo Porto, sobre todo os de América. Eso conduce que, lóxicamente, en vez de estar tres noites en Galicia, está en unha e márchase. Boa pregunta, non? E a pregunta é moi sinxela. Pero antes, quería destacar algo importante. Como é posible, señor presidente, que nos presupostos xerais do Estado figure unha partida de casi 20 millóns de euros para o aeroporto da Coruña, cando estamos a falar de austeridade, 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 e cando sabemos que o aeroporto da Coruña, pois en pouco tempo seguramente pois, non sei a que poderá dedicarse, porque non ten sentido. Termino. Cal é a política, cal é a estrategia política, a estrategia que pode ter o seu goberno, se goberna, para levar a cabo un sentido común aos tres aeroportos. Oreiro, como ustedes sabe, fai un par de anos eu propuxen facer un comité de rutas, un comité de coordinación aeroportuaria. Era a primeira vez que un presidente propoñía unha cuestión concreta. Os aeroportos son competencia exclusiva do Estado, non son competencia da comunidade autónoma, nin siquiera competencia compartida, é unha competencia exclusiva do Estado. En aquel momento, o goberno socialista decide ampliar os tres aeroportos galegos á vez. Novas terminais, novos parkings e, en algúns casos, ampliación de pista, simultáneamente. Esa é unha decisión que, como é natural, pois adopta un goberno, porque, dado que ten competencias exclusivas en materia aeroportuaria, pois decide que é así. Eu trasladei a opinión da Xunta de que esa cuestión non era prioritaria, que había outras prioridades, pero facer terminais novas
ampliar pistas novas e facer parkings novos simultaneamente en todos os aeroportos galegos non era unha boa política de coordinación aeroportuaria. Lamentablemente non fun atendido e se seguiron coas obras. O feito que na próxima, o próximo ano haxe diñeiro para ampliar o Hospital da Coruña, tamén o hai para Vigo, é simplemente por non deixar a obra sin executar, porque está en execución. E claro, se vostede ten un contrato asinado, necesita obligatoriamente que se cumpla ese contrato. Pero eu estou de acordo con vostede de que non houbo ninguna planificación aeroportuaria. É que se deixou todo a deber. O aeroporto de Santiago se debe na súa totalidade. E o aeroporto da Coruña, a ampliación da pista, e a terminal, e o aeroporto de Vigo, o parking e a terminal nova, cando eso non era prioritario. Por lo tanto, a nosa proposta, volver outra vez a sentarnos nunha mesa, a coordinar, dado que en infraestructura non foi posible, polo menos a coordinar vuelos. Ahora ben, tamén digo, Spanair quebrou. E iso supuxo unha disminución das posibilidades de voar a Galicia. Segundo, Iberia, no seu acordo con British, decide voar maioritariamente os mercados da América Latina e abandona o mercado nacional español. Por tanto, o movimento das compañías aéreas, que non depende da administración pública, pero este é o que hai. Por tanto, temos menos competencia e Iberia decide abandonar o mercado nacional e pasalo a compañías de low cost, a Ryanair. Porto é o único aeroporto xunto con Lisboa que ten Portugal. Hai un aeroporto turístico abaixo en Algarve, pero para 10 millóns de personas hai dous aeroportos. E aquí para menos de 3 millóns hai tres aeroportos. Cunha diferencia de 80 km entre sí. Evidentemente que eso non se pode en ningún caso coordinar. Cale a nosa proposta, se chegamos ao goberno, volver a sentarnos. Pero esta vez en serio. A nosa proposta é volver a sentarnos co goberno de España, volver a sentarnos entre a Xunta de Galicia e tomar decisións. Dende logo, na miña opinión, ten que haber un aeroporto internacional de onde Galicia consolide todos os seus pasaxeiros e salgan de unha única terminal para conectar co resto de Europa e con América. Esta é o objetivo. E despois, o que son voos nacionais, intentar que os slots non sexan cada 30 minutos e que saia un avión da Coruña ás 9:15, un avión de Santiago ás 9:30 e un avión de Vigo ás 10 e que despois non volva a ver voos nas próximas 5 horas. Ahora, xa lle digo, Oreiro, que este é unha teima que a min me costou moitísimas críticas fora de Santiago, e se vosté lee os xornais que se editan fora de Santiago, vosté podrá comprobar que isto me costou moitas críticas. Ahora ben, eu creo que no goberno se está para tomar decisións, non para aplaudir. Sobre todo para aplaudir, se despois non facemos nada, evidentemente non temos utilidade no goberno. E por último concluo, é certo que hai unha baixa de turismo no ano 2012, é certo que en todo caso no ano 2010 foi un ano excepcional en turismo, con máis de 10 millóns de personas en Galicia, o ano 9 tamén foi bo, o ano 11 tamén foi bo, e o ano 12 toda a cornisa cantábrica, dende Castela León hacia arriba, disminuí o turismo, como consecuencia baixa o consumo, e como consecuencia que a xente, si ten 10 días, 12 días para veranear, moitas veces que de tempo seguro e non ven o norte. Pero hai que dar esa partida e eu espero que o turismo no ano 13 seguintes volva a ser o que? O 11% do Producto Interior Bruto e 100.000 personas traballando. En todo caso, Oreiro, hai alguna noticia positiva. O turismo estranxeiro subiu e o número de afiliados á Seguridade Social en agosto do ano 12 foi superior a agosto do ano 11. O cual quere decir que hai sectores que aguantan un pouco máis e o turismo está aguantando un pouco máis. Muchísimas gracias, que non temos moito tempo. Última pregunta, María Pérez, a EA administrativa está en situación de desemprego, cando que irá? Señor Feijóo, dado o malestar xeral contra a clase política que hoxe vivimos, como representante do PPDG, como agora mesmo presidente da Xunta, que pensa? Cal é a súa opinión? Como se desmarca do resto dos partidos para limpiar todas as o que se está manchando? Pois, María, eu comprendo a desafección política. Moitas veces por culpa dos políticos, outras veces porque a sociedade está nunha situación de convulsión. Vostede, as persoas que me acaban de preguntar, hai dúas, tres en paro. É moi difícil que un cidadán este contento que os seus políticos están no paro. E, polo tanto, é moi difícil a percepción da política dende un parado, dende un investigador
que entende que debería de manter unha línea de investigación e que en algúns casos non se mantivo, é moi difícil isto. Pero créame unha cousa, sin institucións non hai ninguna posibilidade de que a sociedade este ordenada. Sin democracia, inventando un sistema novo en contra da urna, é unha involución da sociedade. Por tanto, o que hai que facer é distinguir, como se distingue entre os bons e malos médicos, entre os bons e malos profesores, pois distinguir entre os bons e os regulares políticos. Xa non vou dicir bons políticos. Pero, mire, eu posso dicir unha cousa. Mentras estou de presidente da Xunta, intento traballar e acertar. Non teño ningún compromiso con nadie, nin con intereses ocultos, nin con intereses empresariais, nin con intereses financeiros, non. Eu vivo do que gano como presidente da Xunta. Se os galegos queren que siga, seguirei traballando polo meu país. Se os galegos non queren que siga, eu asumirei, evidentemente, o veredicto inapelable das urnas. E concluo, hai distintos códigos éticos. Nós, por exemplo, cando se comete un erro, tuvemos dous diputados nesta legislatura que estuveron imputados nunha causa sumarial. Lle pedimos que abandonaran a acta de diputados, o fixeron. Hai outros políticos que estuveron no goberno de España, que están imputados, que están investigados polo Tribunal Supremo, por outros tribunales, siguen nos seus postos e, encima, dan leccións aos demais. Por tanto, hai distintos códigos éticos. Acaba de salir un problema de unhos contratos de mantenemento, grúa, etc., a Operación Pokémon. Oiga, houve un alcalde do Partido Popular que ten unha relación con ese sumario e pedimos que dimitira. Dimitiu as 24 horas. Hai outros alcaldes que estuveron con un lío formidable de máis unha semana, en Ourense, e hai un responsable importantísimo do Partido Socialista, que foi concejal de urbanismo en Lugo, xefe de gabinete do alcalde de Lugo, e presidente da Confederación Hidrográfica do Miño Sil, que está na cadea en prisión sin fianza. Por tanto, cada un ten un código ético distinto, pero si yo podo asegurar, créame, que hai que dignificar a política, e que si non lle gusta os políticos que hai, poñan outros. Pero é fundamental que haxa xente que teña como objetivos intereses xerais. Si nos quedamos sin sistema, si involucionamos o sistema, ao final, peligrosísimo, de que xente que non ten como compromiso a política se adique, entre comillas, temporalmente a política, cando non lle interesa a política. Lle interesa os seus intereses económicos, os seus intereses empresariais, a súa notoriedade. Eu creo nos políticos vocacionais, non creo nos políticos momentáneos. Por tanto, se vostede cree que hai que cambiar os políticos, vote a outro político. Pero hai vos políticos, xente honrada na política, e outra xente pois que hai que apartala da política. Moitísimas grazas, María. Quedamos sen tempo. Temos que deixalo aquí, sei que tiña máis preguntas que lle facer a Alberto Núñez Feijóo. O que lles propoño, se lles parece, que lles fagamos chegar por correo electrónico, estou segura de que las contestará con moito gusto nas páxinas del Correo Gallego. Facemos ese acordo. Non teño problema. Duas máis pode ser. Eu me vou en contra do criterio de que me teño que ir, pero se hai dúas máis importantes, eu me quedo... Non queremos ir onde orellas, pero se vostedes se ofrece, pois pues, veña, dúas máis. Non sei quen pregunta. A ver, se non, elixo eu. A ver, Ezequiel, moi brevemente, pero moi brevemente, moi brevemente, adiante. Ezequiel Álvarez, da Asociación de Investigadores Parga Pondal, rápidamente con esa pregunta. Aproveitei a ocasión porque antes adiantouse coa resposta. Falemos entón de innovación. E por ser moi breve, temos que investir nun cambio de modelo que se base no coñecemento, non? Temos que apostar por investigación, por desenvolvemento e por innovación. Pero, señor Feijóo, non hai atallos, non existen neste campo, non existen. Non podemos saltar como pretende a innovación directamente. Temos que pasar pola investigación, están unidos. Se a bicicleta é a innovación, a cadea é a investigación. E se arrachamos, non pode ser. A pregunta é moi concreta. Canto máis vai investir en investigación? Se é que chega ao poder de novo. E dese investimento, canto vai ir para investigación e canto vai ir para innovación? Concretísima, diría eu, a pregunta. Sempre. Como eu veño aquí a falar do meu libro. Por tanto, Ezequiel, se non teño convite, o contrario, mire, non teño máis interés que acertar. Non teño ningún interés con ninguén, eu volvo a reiterar. Se vostede cree que nos estamos equivocando e que estamos deixando líneas de investigación
que desa investigación se va a saltar a investigación aplicada, vai haber, en consecuencia, unha aportación a competitividade da nosa economía, pois, ao mellor nos equivocamos. O que eu posso asegurar é que investigar sobre a memoria histórica non aporta nada á economía. Eu non estou disposto a financiar a investigación sobre a memoria histórica, por exemplo, onde había suculentos contratos de investigadores que investigaban a memoria histórica con fondos públicos. Ahora ben, se usted me dice, mire, é que estamos investigando un tema dun medicamento, ou estamos investigando un tema dunha tecnoloxía, ou estamos investigando unha cuestión epidemiolóxica ou o genoma, ou estamos investigando unha técnica diagnóstica. Entón, podemos falar, sin ninguna dúbida. Ahora, hai líneas de investigación que ao mellor lle interesan á universidade, pero que non lle interesan o tecido económico productivo. Pero se hai líneas que lle interesan o tecido económico productivo, non temos a perspectiva para velas, e nos equivocamos, pois as miramos. Pero que se lle podo asegurar é que era moi fácil contratar a xente e deixar a de ver. Eso, Ezequiel, eso non creo que sexa o máis noble. En todo caso, insisto, eu non teño ningún problema. Nós temos un compromiso de plan e investigación e coñecemento e 2C que está feito de común acordo coas universidades. E está presentado cos tres rectores comigo presentando o plan I2C. Investigación, coñecemento e crecemento. E dentro dese plan que pactamos coas universidades, se hai algunha cuestión que non facemos ben, pues, o podemos volver a ver. Pero tamén lle digo unha cousa, nas universidades tamén hai que facer este diálogo e esta discusión. Se hai universidades que están sacando 40 plazas de catedrático, que seguro que son necesarias, ¿no? Non vou entrar niso. O que pasa é que hai que priorizar. Porque o tempo se acabou, ¿eh? Eso de que gobernar e gastar, eso pertence ao pasado, ¿eh? Ezequiel, neso estamos de acordo. Créame. Eu tomo ya a palabra. Sí, sí, pues tome a palabra, e esta palabra como está grabada, non teño ningún inconveniente. A partir do 21 de outubro, que vostede me veña ao meu despacho e me diga, mire, isto é o que eu veixo. E eu, que me deixo un tempo para poder respostarle. Bueno, pues ese é un compromiso. A ver, unha pregunta máis. Pídeme, José Oreiro, facela, pero ten que ser moi breve, non como antes, sí, eh? Agora... Presidente, perdón, pero que era... Imos moi escasiños. Como falo o nome do sector, pois gustaríame que me respostara a dúas preguntas máis. Non, non. Sobre moi brevemente, todo, que non temos tempo. Perdón, é a mesma pregunta. A ver. Nós temos unha petición que é importante. Que desde o IGAPE, desde que vostede interesantemente entregou o IGAPE á Confederación de Empresarios, o IGAPE funciona. Eso está claro. Eso está funcionando como é debido. Eso, ademais, aproveitase con a mitad dos cartos, están sacando o doble dos resultados. A pregunta? Porque a pregunta... Oh, Susana, sinto perdóname. Cortar, Bueno, ten prisa o presidente, eu que tens prisa o presidente, eu tela a ti. Eu que agora xa teño... Pena o señor Núñez Feijó, temos bueno, pues, que voilà, ir entonces. Rematando. A ver. Agora mesmo, presidente, é moi importante que, sendo o Camiño de Santiago a estrela en Europa e no mundo inteiro, que non saquemos, lóxicamente, unhas becas para aproveitar todas as oficinas de turismo a través de Tour España que temos no estranxeiro e desde ali promocionar, comercializar e potenciar, como fan outras comunidades intero que temos nós. Creo que é importantísimo, porque ademais son moitas e poden sacar moitísimo proveito e están sin aproveitar, eu digo yo, porque o coñece sei no ben. A segunda pregunta é a seguinte. A segunda pregunta, por favor, Susana, deixame terminar, que é importante. Está me vendo a cara, non? A cidade da cultura, agora mesmo, bueno, pois, empezou a camiñar. Pero vou ser conciso. Empezou a camiñar, empezou a mover. Lóxicamente, a última exposición que está aínda de Galicia Pétrea, non? Da Pedra de Galicia, como vostede quiera chamarlle, non funciona, pois, como quixéramos, polo menos polos datos que din os medios de comunicación. Realmente sabe por que creemos que non funciona, porque desde sempre, desde que se iniciou o proceso, e non llevo a culpa a vostedes, senón falo dos gobernos anteriores, nunca realmente se tomou a promoción e a comercialización en serio da Cidade da Cultura. Non hai presidente promoción nin comercialización da Cidade da Cultura, nin os tour españoles, perdón, nin os tour operadores españoles, nin estranxeiros conocen o que é a Cidade da Cultura. E iso a mí parece bastante, bastante grave. Cando hai, agora mesmo, e encima do despacho do conselleiro, ten proxectos importantes para promocionar
e hasta para meter 50.000 persoas este ano na Cidade da Cultura, e o proxecto está encima da mesa. Eso é, ademais, con un coste mínimo. Entonces, eso realmente non entendemos o porqué, realmente non se quere promocionar e comercializar a Cidade da Cultura. Gracias. Moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, non se pode comercializar antes nada que non está acabado. E, polo tanto, o que intentamos facer foi acabar a Cidade da Cultura, polo menos esos 4 grandes edificios que están neste momento xa funcionando. Oreiro, créame que, mire, en época de bonanza económica todo era máis sinxelo, pero eu tive 3.000 millóns de euros menos que o goberno anterior. Con 3.000 millóns de euros, 3.000 millóns de euros, é un 30% do presuposto. E con eso tivemos que manter a sanidade pública e facer hospitais novos. Tivemos que manter a sanidade pública e facer centros de saúde novos. E estamos construindo e ampliando 5 hospitais, simultáneamente. Porque en Vigo necesitábamos un hospital. Porque en Ourense o edificio de hospitalización onde durma a xente é un edificio dos anos 70. E non tiña nin baño todas as habitacións. Porque na Coruña tiñemos un hospital que había que ampliálo en obras e houve que seguir ampliando. E porque en Lugo nos entregaron un edificio enorme, o Hospital Lucus Augusti, pero non era un hospital, era un edificio, non había ninguna cama. Tuvemos que equipalo nun ano para poderlo a funcionar. Con 3.000 millóns de euros menos tiñamos que atender os maiores. E creamos 6.000 plazas novas de residencias para maiores e centros de día e de garderías infantis. Fixemos máis prazas públicas de servicios sociais na legislatura da crise que na legislatura da bonanza económica. E depois tiñamos que atender tamén a educación. Vostede acaba de escoitar a Ezequiel como plantexa o seu cuestión, dicindo, oiga, mire, vostedes ao mellor invertiron en innovación, pero non invertiron en investigación. E non hai innovación sin unha investigación previa. Bueno, pero é que nós temos que atender a nómina de 90.000 empregados públicos que ten a Xunta de Galicia. A maioría das comunidades autónomas grandes están pedindo dinheiro ao goberno de España para atender as nóminas. Por tanto, créame, Oreiro, fixemos cousas que creo que non son menores. Acabamos a biblioteca, acabamos o arquivo, acabamos o museo e acabamos o Centro Tecnolóxico de Galicia. Ahora temos unha Cidade da Cultura. É verdad que o proxecto non está completo. Que temos que facer cos 4 edificios que temos? Promovelos, efectivamente, promocionalos, sin duda. Pero que é moito máis caro acabar un edificio que costa 100 millóns de euros que coller un pouco de dinheiro e promover o que fixeche. Ahora toca o momento da promoción. Polo tanto, créame que vamos a promover a Cidade da Cultura. De feito, na próxima legislatura temos que ver como unimos a Cidade da Cultura con Santiago, por exemplo. Unha cuestión fundamental. Como chegamos do casco bello, do casco histórico de Santiago, onde hai 6 millóns de persoas todos os anos, e ata 9, 10 millóns no Xacobeo, como conseguimos que esos 6 millóns de persoas, un 50 ou 60% vayan a ver un edificio que, desde o punto de vista arquitectónico, tan só desde o punto de vista arquitectónico, impresionante. É unha escultura enorme en pleno Camiño de Santiago, o final do Camiño de Santiago de Compostela. Sobre o tema de IGAPE, mire, estaba vendo os datos, nos dimos estes 3 anos e medio 2.500 avais. 2.500 avais. Sabe canto se deu na legislatura anterior? 58. Por tanto, cando estamos falando, oiga, é que como se caiu, decía antes a súa compañera do sistema financeiro, nos tuvemos que facer de banco as empresas galegas para que poideran seguir funcionando. E así, mire como pagou a crisis, ¿no? Como pegou directamente no tecido productivo. Pero dimos 2.500 avais a 2.500 empresas, moitas delas pequenas. Invertimos aí máis de 300 millóns de euros, 50.000 millóns de pesetas. Por tanto, claro que temos que insistir en axudar. Ahora, o turismo, reitero, o turismo é clave na legislatura seguinte, créame, porque vamos a conseguir dúas cousas. Primeiro, vamos a mellorar a accesibilidade, co que? Co autovía ao Cantábrico. E todos os tráficos do norte de España van a entrar en Galicia por primeira vez en unha autovía que finalizamos no ano 13. Segundo, porque vamos a unir Galicia con un tren de alta velocidade dende a Coruña, Santiago, Ourense, Pontevedra, Vigo. E, por tanto, hai un turismo interior de Galicia que con 20 minutos un se coloca en calquera das cidades. E terceiro, porque no ano 16, 15 a 16, xa será máis rápido ir en tren a Madrid, a pesar de que o AVE non finaliza o ano 18, que ir en coche. Por tanto, a accesibilidade vai a mellorar. Se ademais somos capaces de ordenar
o sector aéreo, entonces será máis fácil chegar. Por tanto, vamos a seguir co Camiño de Santiago, que se diga o que se diga, é o principal atractivo turístico que ten Galicia. Se diga o que se diga. E as cifras así o acreditan. E, de feito, neste ano, que houbera máis peregrinos que no Ano Santo, é algo que ben vale a pena mellorar, que ben vale a pena priorizar. Moitísimas gracias, só para que quede claro, por si alguén o dúbida. Eu nunca teño prisa aquí sentada nesta mesa, sempre estou moi a gusto, Simplemente hai que cingirse o tempo que un ten máis en televisión. Xa sabe todo o mundo como vai a cousa. O resto das preguntas que quedan, mandamos a Núñez Feijóo por correo electrónico, ela responde nas páxinas do xornal, quedamos nese acordo. Moitísimas grazas a todos. Salvo a Ezequiel e a Oreiro que xa de contestar. Efectivamente. Moitísimas grazas a todos por facer de entrevistadores, fixérono como a estes días moi ben. Señor Núñez Feijóo, moitísimas grazas por dedicarnos estes minutos. Sabemos que ten días moi intensos por diante. En todo caso, espero que estivera tamén a gusto aquí A gusto, que si neste tengo programa. Que marcharme, teño que ir a Tui, teño que ir a Cangas, teño que ir a Bueu, en fin. Así é a campaña. Así é a campaña. Moitísimas grazas. Grazas pola oportunidade. Moita sorte. A todos, grazas por seguirnos un día máis. Volvémonos ver, se saben, en Galicia 2012.